Moi boa tarde. Vamos dar comenzo entonces a esta primeira actividade da xornada que xirará en torno a Emilia Pardo Bazán, feminista. Temos con nós, como xa anunciou a compañeira coordinadora da sección de pensamento, a profesora Carmen Adán, temos con nós a Pilar García Negro e a María López Sande, que se encargarán un pouco, despois desta presentación, de marcar os trazos que desde o seu punto de vista identifican mellor o pensamento en torno ás cuestións feministas de Emilia Pardo Bazán. Como ben sabemos, conmemorase este ano o centenario do pasamento de dona Emilia Pardo Bazán e son moitos os eventos que se ocuparon de afondar na súa personalidade poliédrica. Desde a Comisión de Pensamento do Consello da Cultura, pareceunos que debíamos achegarnos á súa figura co interese de coñecela alén do mito e mesmo recoñecendo aqueles elementos contradictorios e polémicos nunha muller que desenvolveu unha intensa e azarosa vida tanto no plano intelectual, literario, como persoal e político. Foi indiscutiblemente unha das mulleres sobranceiras do século XIX, principios do XX, que brilou con luz propia e que proxectou para o debate social situacións que afectaban e seguen afectando aos dereitos das mulleres. Non vou falar eu de Emilia Pardo Bazán, da que logo no debate todos podamos incorporarnos e apreciar os elementos que consideremos, porque xa o van facer elas. Agradezolles tamén no nome da Comisión de Pensamento que aceptaran o convite, para non ser unha honra que compartir, digamos, pois o que agardamos que sexan elementos, digamos, de contraste, porque donde está realmente o coñecemento é no que, podamos extraer ou concluir, cada quen seguramente, pois desde a súa propia perspectiva, a partir da diversencia que se pode dar ou analizar unha figura tan relevante e tan a que lle gustaba tanto tamén a polémica como dona Emilia Pardo Bazán. Ben, vou empezar por presentar a Pilar García Negro. Nace en Lugo no 1953 e desde 2016 é profesora honoraria da Universidade da Coruña e docente da súa Universidade Sénior. As súas publicacións refírense fundamentalmente á sociolingüística, lingüística, lingua e literatura galegas, con atención a autores e autoras como Rosalía de Castro, Lamas Carvajal, Castelao, Ramón Vilar Ponte, Carballo Calero, Manuel María, Uxío Moreiro ou Marica Campo. É colaboradora da Asociación de Escritores en Lingua Galega, da que recibiu o Premio Escritora na súa terra, da Asociación Sociopedagóxica Galega e da Mesa pola Normalización Lingüística. Foi corredactora da Declaración Universal de Dereitos Lingüísticos e é asociada a Zonoren da Asociación de Mulleres Investigadoras e Tecnólogas. En 2010 obtuvo o 15 premio de ensaio Vicente Risco coa obra O clamor da rebeldía, Rosalía de Castro, ensaio e feminismo. En Laiovento ten publicados sempre en galego Dereitos lingüísticos e control político, da fala á lingua, un proceso inacabado, Ricardo Carballo Calero, A ciencia ao servicio da nación, e outras obras son Arredor de Castelao ou Textos filosóficos políticos de Ramón Vilar Ponte. En 2010 foi comisaria da exposición dedicada a Castelao polo Museo Provincial de Lugo e en 2020 da dedicada polo Parlamento Galego a Carballo Calero. Editou para a colección Letras das Mulleres 3 importantes obras de Rosalía de Castro e así mesmo a obra teatral completa de Manuel María na Fundación homónima. E en 2020 Ricardo Carballo Calero, orador. Discursos e leccións, a cargo do Parlamento Galego, e Ricardo Carballo Calero, escritor e profesor galego cabal na Biblioteca Gallega de la Voz de Galicia. En 2021 publicou Rectificar a Historia, escrito sobre Ricardo Carballo Calero, e Galicia e Feminismo en Emilia Pardo Bazán, publicada por Editorial Alvarellos. No seu desempeño como diputada no Parlamento, de 1989 a 2003, promoveu a creación da Comisión para a Igualdade para os Dereitos das Mulleres en 1994. É colaboradora habitual da prensa galega con colaboración semanal en Nos Diario. María López Sández
nace en Lugo tamén, en 1973, é licenciada en Filoloxía Hispánica, Inglesa e Galego-Portuguesa pola Universidade de Santiago de Compostela, Premio Fin de Carreira da Comunidade Autónoma de Galicia e segundo Premio Nacional de Terminación de Estudios Universitarios de Filoloxía, doutora en Teoría da Literatura e Literatura Comparada pola Universidade de Santiago de Compostela coa tese A descripción topográfica, o seu papel na construción dun imaginario cultural no discurso literario galego, Cantares gallegos, Arredor de sí e o ciclo textual de Taguenata. Recibiu o Premio Ramón Piñeiro de Ensaio en 2007 pola obra Paisaxe e Nación, a creación discursiva do territorio, publicada en 2008 pola editorial Galaxia, e colaborou en diversos proxectos de investigación sobre a obra de Rosalía de Castro e as humanidades digitais. É profesora de ensino secundario desde 1997 e desde 2010 profesora asociada da área de didáctica da lingua e a literatura na Facultade de Ciencias da Educación da Universidade de Santiago de Compostela, na que imparte docencia de didáctica da lingua e a literatura para a educación secundaria no máster de profesorado. Irrumpeu na narrativa con A forma das nubes, Premio Repsol de narrativa breve no ano 2012 e publicou posteriormente O faro escuro, finalista do Premio de Novela por entregas de La Voz en 2014, e A noite da deusa, finalista do Premio Raíña Lupa 2019. Recentemente ven de publicar Illados, diario da pandemia, en colaboración co fotoxornalista Miguel Muñiz. E para o tema que nos ocupa, publicou este ano a obra Movendo os marcos do patriarcado, o pensamento feminista de Emilia Pardo Bazán xunto con Marilar Alexandre, publicado pola editorial Galaxia. Bueno, presentadas, coñecidas son, presentadas quedan, e o procedimento que imos seguir vai empezar, ten a primeira quenda Pilar, ten entre 20 e 25 minutos de exposición, logo seguirá María, e logo estableceremos o tempo restante, un debate, unha conversa, un diálogo entre as persoas asistentes, ou mesmo tamén entre as que nos están seguindo na rede. Vale? Pilar, cando queiras. Celebro a realización deste debate sobre o feminismo en Emilia Pardo Bazán, máxime cando xa se pode adiantar un balanzo sequer provisorio deste ano de conmemoracións dedicado á escritora no centenario do seu falecemento. Participo da valoración de que a crítica literaria ou é plural e diversa na súa interpretación ou simplesmente non é. Tal afirmación cobra máis valor se lembramos como ao longo deste ano se prodigaron análises que deron por incontestável o feminismo da autora ao xeito dun elemento de catálogo axiolóxico de imprescindível mención. Tal fenómeno é solidario dunha mudanza significativa no pensamento político mediático dominante, en virtude do cal o feminismo pasou de ser un elemento marxinal ou mesmo caricaturizado a ser asimilado terminolóxicamente como un certificado de bondade e de circulación política correcta. Naturalmente, a adopción do significante non implica en absoluto a asunción do significado. E así asistimos a unha proclamación ou declamación das súas excelencias que deixa intactas cuestións centrais da teoría e da praxe feminista, ou das clásicas, polo menos. No caso de Emilia Pardo Bazán, practicouse unha escisión no conxunto da súa obra. Privilexiar os textos asertivos, autodefinitorios e declarativos e relegar o contido da súa obra ficcional, no que ela contén dunha tipoloxía feminina variada, cuxa análise tórnase no noso xuízo imprescindível para ben calibrar a visión da escritora, as súas afinidades selectivas, as súas escollas de clase e de nación e, en fin, a súa posición face a maioría social feminina. A nosa aproximación, pois, afíliase á consideración in integrum da produción pardo-bazaniana e, por tanto, unha visión global que nela predomina, para alén do seu discurso reflexivo ou autorreferencial. A igualdade, a nai do año. A tríade de emblemas que consagra a Revolución Francesa, liberté, égalité, fraternité,
marca, sen dúbida, un comezo histórico. Culminación do pensamento da Ilustración e, asemade, o inicio dunha nova etapa de consecuencias visíveis non só no continente onde se produciu, senón na extensión colonial das metrópoles europeas. Mais axiña, o proceso revolucionario coñeceu unha corrección fundamental, a que levou Olympe de Gouges ao agueiro da Declaración dos Dereitos do Home e do Cidadán a súa formulación en feminino, isto é, a metade da humanidade excluída daquela. De aí nace a Declaración dos Dereitos da Muller e da Cidadá, 1791. Tal exercicio custoulle a cabeza, iso sí, convertendo en vítima do que ela mesma postulara como un dereito igualitario. Se a muller, dicía, ten o dereito de subir ao cadafalso, ela debe ter igualmente o de subir a tribuna. O recital de liberdade que a Revolución declamaba ficaba así gravemente comprometido. A declaración do artigo 1º que rezaba a muller nace libre e mantense igual ao home en dereito vai ficar definitivamente impugnada no Código Napoleónico de 1804, antecedente directo da legislación española, sempre mimética da francesa na contemporaneidade. A esta primeira contradición vanse sumar de contado máis dúas. A egalite, defendida como reforzo do profundo proceso de afrancesamento do hexágono, iniciado xa na monarquía absolutista, e máis a represión exercida contra as posesións coloniais que quixeron autoaplicarse aqueles benéficos principios. Haití, en primeiro lugar, como novelou magistralmente Alejo Carpentier en El siglo de las luces. De por parte tamén se abriu paso sen demora máis unha contradición ou consecuencia indesexada para a burguesía como clase social dominante. A igualdade social verdadeira non se compadecía co mantemento dun regime de privilexios non cancelados da clase dirixente, económica e políticamente. Pois ben, así opina Emilia Pardo Bazán en 1901, encarecendo que cumpría sair do erro da Revolución Francesa. Ni la libertad, ni la igualdad, ni la fraternidad pueden erigirse en axiomas inconcusos de política experimental. Emilia Pardo Bazán non tenciona encher de contido real estes principios, pretende cancelalos definitivamente. Na liña contraria a da súa plasmación real, chegamos en troca a verificar como aqueles altisonantes principios definidores da revolución teñen polo menos 3 quebras, xa as indicamos, as mulleres, os povos diferentes do francés, as colonias. Pois ben, este triángulo aplicado a España e a Galiza, ao imperio colonial español e a orientación política dos gobernos vai estar presente no subtexto e máis no texto da obra pardo-bazaniana. A pregunta basilar é a seguinte: é compatíbel afirmar e corroborar o principio da inevitabilidade da desigualdade social coa declaración da necesidade de igualdade para as mulleres? O creto concedido á monarquía absolutista española como época de inigualável esplendor, a seguranza na aristocracia como clase social dirixente, a postulación dun ditador en plena crise da restauración após a perda da xoia da coroa, Cuba. Un ditador como solución para a corrupción e desorde da política turnista. A crenza na necesariedade da desigualdade social. A necesidade dunha eficaz política colonial. A consideración, en fin, da Galiza como unha provincia precisada da correcta tutela do Estado. O mantemento propugnado sen fendas da hexemonía e privilexios da Igrexa Católica como institución. Todo isto permite acoller a declaración da igualdade para as mulleres. Noutras palabras, é posible postular un pensamento igualitarista interxéneros, mantendo ferreñas conviccións reaccionarias tanto na política social xeral canto na concepción do país de orixe e da súa masa traballadora, feminina incluída. Ben, a condesa de Pardo Bazán é no seu corpus declarativo unha adaíl da liberdade e da igualdade para as mulleres,
a comezar por ela mesma. A execución deste dereito negado colide enteiramente coa súa ideoloxía, co seu ideario político e social. Escollamos un tema central, a educación. A primeira lei española da IDEN, de educación, a lei Moyano, data de 1857, aínda que na realidade a súa aplicación non se realizou até ben entrado o século XX na ditadura de Primo de Rivera. Primeiro obstáculo no debate do tempo. Educación universal para todos, homes e mulleres, ou só para os primeiros. Segundo, a súa executividade, isto é, a mobilización dos recursos públicos necesarios, dos orzamentos, para encher de escolas todo o territorio do Estado. Velaí como o declarativo vai de seu ao executivo e como este precisa dunhas políticas que eliminen ou atenúen privilexios, prebendas e dominio corporativo de institucións seculares como a Igrexa e xa non digamos da hexemonía dunha clase social cuxo medro e progreso dependían da masa laboral infrapagada e dominada. Todo o que descrevemos sucintamente pertence, como é máis que sabido, a un dos macro debates do século XIX. Vayamos entón agora ao que estabelezo como o negacionismo da igualdade en Dona Emilia Pardo Bazán. No número 2 de Novo Teatro Crítico, revista fundada, dirixida, redirixida enteiramente por ela, Emilia Pardo Bazán inclúe unha reveladora entrevista que contén o seguinte diálogo entre unha viaxeira alemá e ela mesma. Ella: yo comprende mal algunas cosas. El fondo entiendo. A usted el sufrago parece letra difunta. ¿Se dice así? Yo. Dona Emilia, claro. Así, o letra muerta, señora, si usted lo prefiere. Ella, y en los campos será lo mismo como en Madrid. Yo, admirando al trasluz el color bonito de su pelo. En los campos, allá donde yo nací, en la tierra gallega, a estas horas, rebaños de labriegos serán conducidos a votar, atraillados como galgos, moralmente, por supuesto. Los de mis lugares, Verbigracia, votarían por quien yo le ordenase al mayordomo. Y se acabó. Señora, exaltándome, el ejercicio del derecho electoral pide cultura, sentido político, patriotismo, pide 1000 circunstancias. ¿Qué significa ese derecho para la inmensa mayoría de los mortales? ¿Ha visto usted cosa más injusta que la igualdad? Goethe, su divino Goethe, de ustedes, no creía que el alma de Wieland pudiese disolverse o absorberse en el todo como el alma de un cualquiera. Ya se ve que hay clases hasta en las almas. Yo desearía que el sufragio universal se entendiese así. Fulano, insigne por su saber, sus estudios, sus trabajos, vale 10.000 votos. Zutano, ilustre por su integridad, su honrada gestión de los negocios públicos, su elocuencia, sus servicios a la patria, 20.000. X, artista eximio, 5.000. Z, dama opulenta e inteligente, fomentadora de la agricultura, de la industria, del arte, 15.000. Y así hasta sumar el número de unidades con ceros a la derecha que necesitamos para tener cortes, sin las cuales, como usted no ignora, nuestra existencia es imposible. Ella: usted no es democrática. Yo: si la democracia consiste en la farsa universal del sufragio, le aplico aquellas palabras del Coriolano de Shakespeare que diré en inglés para que las entienda menos gente. Anotemos que o ano anterior, isto é, publicase en 1891, o ano anterior, 1890, foi o ano en que comezou a funcionar, a establecerse o voto semi-universal, isto é, o voto masculino, o dereito de sufraxio masculino en España. Ben, tal rotunda declaración non é ocasional. Artigos en que se queixa da ignorancia ou ineficiencia do servizo doméstico ou en que se dirixe especificamente a unha leitora modelo da súa mesma clase social complementan aquela. Lembremos o remate do prólogo do seu volume La cocina española antigua, 1913.
Lo más femenino de este libro es la recomendación con que voy a terminar el prólogo. En las recetas que siguen encontrarán muchas donde entran la cebolla y el ajo. Si quieren trabajar con sus delicadas manos en hacer un guiso, procuren que la cebolla y el ajo los manipule la cocinera. Es su oficio y nada tiene de deshonroso el manejar esos bulbos de penetrante aroma, pero sería muy cruel que las señoras conservasen entre una sortija de rubíes y la manga calada de una blusa un traidor y avillanado rastro cebollero. Nesta mesma liña, a necesaria coherencia leva a desestimar ou caricaturizar as tentativas de desclasamento, os intentos de ascenso social protagonizados pola clase traballadora ou clase servil. Abundan os exemplos. Podemos lembrar o caso de Isabel e o seu home en La Madre Naturaleza, ou a voz narradora en versión omnisciente do conto El Invento. Aquel tendero, Nicolás Fortea, vino a establecerse en Arenal haría más de 30 años y su bazar, una innovación, dio mucho que decir en pro y en contra. Traía elementos de lujo, del lujo falso, chabacano, de esta época en que todos queremos ser iguales a todos. No conto Confidencia, de Cuentos Nuevos, excitaba más la sed de saber y enterarse de lo que a nada importa, sed que aflige y caracteriza a los desocupados e inútiles, o sea, a la mayoría social. Un uso precoz, por certo, deste sintagma, só que para denigrala. Ou no conto Piña, onde hai unha parábola, simios humanos. En fin, demostrándonos una vez más su escapatoria, que la libertad no conviene a todos, sino tan solo a los que saben moderadamente disfrutarla. Non son en absoluto mostras isoladas. Noutros casos, a voz autorial desdóbrase ou inclúese na personaxe correspondente, cuxa rotundidade non é contrastada, nen moito menos contestada. Al pueblo non pode ilustrársele. Es e será sempre un atajo de babiecas, unha recua de jumentos. Así se manifesta, sen contraste, como digo, ningún tipo, o boticario de un destripador de antaño, cuxos produtos sí que son pagos con onzas de curso legal por aqueles humanos animalizados. O tratamento zoomórfico de personaxes de clase inferior é unha constante, en íntima simbiose co tratamento de personaxes galegas populares de redención ou metamorfose imposible. É o caso do mordomo primitivo, que non chegaba a ser europeo, é dizer, o seu nome xa o di todo, está directamente comparado cun Pil Roja, perfeita conexión cos selvaxes da colonia. É o caso de Perucho, seu neto. É o caso de Isabel, lúbrica e desvergoñada, só posuidora de instinto. É o caso de Mari Pepiña, terrosa e rubia como as vacas. É o caso de Chinto, o frustrado pretendente da tribuna, que o insulta coléricamente como desabafo posible cun elemento da súa clase social, compensación da imposible unión co señorito, Baltasar Sobrado, que a seduciu e abandonou. É o caso de esclavitud, que ante o abandono dos seus amos se suicida, como animal desvalido sen horizonte, e tantos máis. Estas probas operan a modo de teste definitivo e definitorio, reforzado con múltiples declaracións discursivas, verbo da incapacidade de o pobo rexerse a sí mesmo. Se nos asomamos mínimamente á historia coetánea da Galiza, o contraste está servido. Folga xeral da Coruña en 1901, mortos e feridos. Sucesos de Oseira, 1909, idem. Loita antiforal, constantes altercados provocados polo imposto de consumos, con contundente actuación das forzas militares e policiais, e mortos e feridos ás gallas. Si, os mortos e mortas de Oseira, Nebra e Sofán, que recordaría Castelao en Estampa de Nós. Non, o pobo galego non era, non, a esta altura, rabaño sumiso, mais os perspicaces lentes de Dona Emilia non o incluíron no seu relato. O feminismo autoaplicado, o xenio varonil. Debemos lembrar, en primeiro lugar, o valor definidor que posúen testemunhos confisionais como os contidos na súa correspondencia. En carta a Galdós desde a Coruña, o 13 de abril de 1889, a autoafirmación é ben esclarecedora.
De los dos órdenes de virtudes que se exigen al género humano, elijo las del varón y en paz. Tan rotunda afirmación pasa por acreditar a. Na existencia de dúas esferas, dúas ordes xenéricas sen transferibilidade ou intercambio. B. Na supremacía da escolla individual, por cima ou por fora da problemática colectiva. Este individualismo brilla a si mesmo en confisións atinentes ao valor individual e singular da súa persoa. Desengáñese usted, Insua. Baldo Álvarez Insua. Galicia solo ha tenido dos grandes escritores y los dos de los que visten faldas, el padre Feixóo y yo. Outra declaración reveladora, coñecerémola xa iniciada a década derradeira da súa vida e, por tanto, a xeito de balanzo, de autoelevación e autoxustificación. Unha entrevista en La Esfera en 1914. Mi obra para abrir las puertas españolas al feminismo ha sido solamente personal, dando el ejemplo de hacer todo aquello que puedo de lo que está prohibido a la mujer. He tenido el gusto de ser la primera socia de número del Ateneo, la primera presidenta de la sección de literatura, la primera y única mujer que ha sido profesora de la Escuela de Estudios Superiores en el mismo Ateneo, el primer socio de número de la Real Sociedad Económica Matritense, de los Amigos del País y otros cargos más. No cabe duda que si muchas mujeres siguieran mi ejemplo, el feminismo en España sería un hecho. Isto é, o feminismo c'est moi. Mas dase a circunstancia de que no seu tempo, na súa cultura e no seu universo español, xa non menciono o galego, digo no universo español, si houbo feministas, vaya, si as houbo, na súa, e ben implicadas no activismo ad hoc. Citemos só algunhas. Rosario de Acuña, Ángeles López de Ayala, Teresa Claramunt, Amalia Carbia Bernal, Carmen de Burgos. Só un pequeno detalle. Eran anticlericais, non antirrelixiosas necesariamente, mas si anticlericais, ou librepensadoras, masonas, ou socialistas, ou anarquistas. A primeira das citadas debeu exiliarse en Portugal. A última, Carmen de Burgos, colombina, solicita de Emilia Pardo Bazán en 1904 a súa participación nun inquérito sobre o divorcio. A escritora respóndelle que non ten opinión algunha sobre el e, por tanto, non lle é posible emitila. Difícil de creer en quen opinou sobre todo o divino e o humano. Mais a fidelidade aos dogmas e sacramentos da religión católica actúan, claro está, de dique inexpugnável. Para mí no hay más moral que la moral católica y solo sus preceptos me parecen puros, íntegros, sanos e inmejorables. La cuestión palpitante. Nada que opinar, pois, sobre unha disolución legal do matrimonio impedida pola Igrexa Católica. Outra cousa, claro está, é finiquitar de facto o casamento, o dela propia, por razóns económicas e persoais, como ela mesma fixo. Capítulo aparte merece a súa adoración de dúas figuras masculinas que encarnan cumpridamente o dúo altar e trono. O Papa León XIII, a cuxo xubileo sacerdotal asiste no Vaticano en decembro de 1887, e o Duque de Madrid, isto é, o pretendente carlista ao trono español. Un bon exemplo de reverencia perante dúas institucións compactamente excluentes do acceso das mulleres ao cumio da pirámide. Unha, a Igrexa, por exclusión delas de calquer dignidade ou ministerio eclesiástico. A outra, por lei de herdanza e por prevalencia do sexo masculino na mesma, a monarquía. Talmente como a hoxe, por outro lado. Para quen pensaba que mientras que el último proletario puede aspirar a todo, la mujer apenas osa tímidamente a reclamar lo que ha ganado en buena lid, houbo de ser un golpe malo de dixerir a primeira inadmisión da súa candidatura á Real Academia Española xa en 1889, prólogo de outras dúas tentativas frustradas de acceder á mesma, a pesar de, na de 1912, contar cunha ampla campaña mediática a favor, secundada por elementos principais da intelectualidade española e da galega. A pregunta, con todo, fica formulada na súa queixa clasista. A pregunta tamén para hoxe é: será compatível o ascenso do proletariado co progreso da causa feminista? E, por certo, vai ser na atrasada, bárbara, famenta de modos civilizados, Galiza, dos seus contos e novelas, onde se proclamará en galego, en lingua galega, como primeiro dos problemas políticos, a igualdade de dereitos para as mulleres.
primeira Asamblea Nacionalista en Lugo, 17 e 18 de novembro de 1918. Ironías da historia. Concluímos. Cerramos o círculo das nosas primeiras palabras. É regra xeral destes tempos a conversión da celebración dunha personalidade do pasado nun produto vendível. Nesta tendencia, compre distribuir un modelo ofertável no presente e proposto como guía de conduta a despeito de evidencias clamorosas. No caso de dona Emilia Pardo Bazán, dous ideoloxemas quixeron asentarse decretalmente: a súa condición de escritora galega e o seu radical feminismo. Face a esta reconversión arbitraria, afirmamos a obxectividade da súa escolla, a súa, dela. Pouca servidora estivo a cultura e a literatura española máis leais e entregadas do que ela foi. Sobre o seu feminismo, ao longo desta intervención, coido que ficaron algúns flases, polo menos, á vista. Non só contradicións evidentes entre a teoría e a práctica, senón mesmo de incompatibilidade flagrante entre o discurso teórico e a plasmación na praxe ficcional e na declaración confesional. Si, efectivamente, dona Emilia Pardo Bazán realiza na súa obra unha impugnación xeral á igualdade social. Conxuminar esta impugnación coa proclamación da igualdade das mulleres é exercicio ben difícil. Sóbranlle a ela méritos laborais e literarios para non ter que recorrer a esta ortopedia forzada. Ou, noutras palabras, a ortodoxia e a ortopraxe non son planetas independentes. Ambas se condicionan mutuamente. Obrigada pola atención a todas e todos vostedes e ao público que nos acoge. Pois moitas grazas. Quen dá para María López Sández? Moi ben. Hai moitas figuras históricas as que nos poderíamos achegar para poñer en valor o que tiveron de positivo ou pola contra para iluminar as zonas escuras. Eu creo que está ben facelo e facelo con todas. Facendo só un repaso de figuras que creo que nos son queridas a todas as persoas que estamos nesta mesa e neste espazo. Sabemos que houve unha ollada crítica sobre o propio autor da letra que cantamos todas no himno galego. Sabemos que Pondal ten versos que son unha apoloxía da violación. Así o analizou María Xosé Queizán en Misoxinia e racismo na poesía de Pondal, nun artigo ben coñecido. Iso non nos incapacita, non nos imposibilita ver a contribución que Pondal fixo a unha loita importante da subalternidade, en concreto a subalternidade da nación, do pobo e a súa contribución ao discurso literario galego. O mesmo pasa con Castelao. Remítome aos estudos de Craig Patterson, as súas publicacións en 2014, Delito e Pecado, Castelao, Galicia e o antisemitismo. Leo algunhas das reflexións de Craig Patterson, persoa que di que sempre leva o sempre en Galiza no corazón e que ademais foi o tradutor do sempre en Galiza ao inglés. Castelao non é un deus, foi un ser extraordinario, complicado e acomplexado, como somos todos. Agora é todo un legado identitario nacional. Daquela representa ese legado unha ferramenta potente que se debería empregar por ben do país como colectivo e coa máis absoluta transparencia e honestidade ética, sen glorificar dogmáticamente a súa figura. Sí, Castelao foi antisemita, ademais de expresar ideas claramente racistas sobre os xitanos e posturas cuestionáveis sobre a cuestión de xénero. Con todo, nunca deixará de ser, se cadra a beira de Rosalía, a figura que mellor plasma a identidade galega coas súas arelas políticas e sociais. A súa maneira de reivindicar o dereito galego de decidir o seu propio futuro e destino nunca deixará de conmover o lector que se achega a súa obra coa mente aberta. Castelao non deixa de ser un defensor absoluto de Galicia, o galego e da galeguidade, cun poder expresivo tanto potentísimo como conmovedor. Concordo con que a mellor forma de patriotismo consiste na disidencia.
E con optar por un castelán menos sagrado e máis humano, podemos todos optar por ser cidadáns galegos máis éticos e menos dogmáticos. A día de hoxe, moitas décadas despois de que se formulasen os estudos culturais e a atención ás diversas subalternidades, os estudos postcoloniais, a crítica literaria feminista, os gay studies, podemos compartir que a sensibilidade cara a unha subalternidade debe facernos sensible a todas as subalternidades. Podemos ter unha subalternidade predilecta, pero iso non debe cegarnos a outras batallas irmás. E máis, creo que debemos botar o espello sobre nós mesmas e preguntarnos cara que subalternidades somos cegas, como outras persoas o foron históricamente. Na loita pola subalternidade de clase, pola igualdade de clase, houve unha ignorancia moi grande da cuestión de xénero. Era frecuente dicir que todo estaba determinado pola economía, que cando se resolvese eso, xa se resolverían as outras desigualdades, pero estas non entraban na xenda, estaban sempre na espera, e a desigualdade de xénero, como por exemplo a postergación dos dereitos das persoas con diversidade de orientación sexual, non entraba na xenda desa loita pola igualdade de clase. A día de hoxe, empezase a falar de especismo. A primeira vez que escoitei esta palabra, recoñezo que, pois sí, lembro a primeira vez. As tendencias veganas cada vez están máis presentes na sociedade. E máis, sabemos que o avance científico posiblemente faga posible que en cuestión de décadas non necesitemos sacrificar a ningún ser vivo para alimentarnos del ou para utilizalo como obxecto de consumo. É posible que chegado ese momento e mirando atrás, pois persoas que teñamos participado nunha matanza do porco ou pois que se cuestione como podíamos defender subalternidades cando permanecíamos cegas á explotación dos animais. Hai unha dimensión histórica na defensa das subalternidades. Exixir a unha persoa que as defenda todas simultaneamente é moi complexo. Eu teño unha especial querencia por Frei Benito Jerónimo Feijóo, que comparto con Emilia, porque sendo o maorazgo dunha familia, renunciou a unha idade moi temperá á riqueza en favor dos seus irmáns, a toda a súa herdanza, fixo voto de pobreza e dedicou a súa enerxía intelectual a defender subalternidades que non compartía, como a propia da muller, como fixo no discurso en defensa de las mujeres. Case todas as persoas permanecemos máis perspicaces as subalternidades que padecemos que aquelas nas que nos toca estar no lado privilexiado. Eso é común. En todo caso, eu creo que, ou tal vez é unha cuestión de personalidade, gústame máis poñer o foco no que de positivo ten cada unha daquelas persoas que tal vez non dun xeito total, pero sí puxo o dedo na chaga de algunha destas formas de discriminación. E valoro aqueles que loitaron pola igualdade de clase, aínda que permanecesen cegos a desigualdade de xénero. Valoro aqueles que loitaron polos dereitos dos povos asoballados, aínda que o mellor permanecesen tamén cegos a outras formas de subalternidade, tamén a de xénero. De feito, xa temos nestes momentos abondosos estudos do nesgo patriarcal do propio galeguismo. Por poñer un exemplo, aínda recentemente, eu lín o libro, aínda que xa é de 2020, de Ana Garrido sobre Xoana Torres. Ela fala do trato que recibiu dos homes da xeración de Galaxia, que eu admiro e teño traballado moito, entre o paternalismo, por considerala xa que muller é idónea para lanzar a literatura infantil e juvenil, e certa condescendencia. Sabemos que iso aconteceu históricamente e iso non invalida o que si fixeron na loita
pois polo feito de que hoxe poidamos estar aquí falando galego. Eu, por suposto, vou concordar, non estamos aquí hoxe falando galego grazas a dona Emilia, pero creo que hoxe estamos aquí unha mesa de mulleres, en parte tamén grazas a dona Emilia. Entón vou facer un repaso por cuestións que non só estiveron no seu ideario na defensa do activismo de prensa, mas tamén na obra, que aínda a día de hoxe, para este feminismo ou estes feminismos en plural dos que hoxe falamos, son relevantes. Por suposto, a súa participación no Congreso Pedagóxico, pero que a defensa que ela fai da educación é esencial, é fundamental. Pensemos, aínda onte nun acto, Nanina lembraba os datos de alfabetización de mulleres en 1860, cando Emilia Pardo Bazán contaba con 9 anos. As mulleres alfabetizadas en Galicia eran o 4%. No conxunto do Estado, a alfabetización global era do 39%. O desvío entre Galicia, os homes en Galicia, o dato era 11%. Hai un claro nesgo de xénero e hai un claro nesgo tamén territorial que non nos pode permanecer oculto. Ela defendeu activamente nese congreso pedagóxico, non só reivindicaba o dereito da muller a formarse en todos os saberes e para todas as profesións, senón mesmo reclamaba coeducación, ese espazo compartido para que realmente no coñecemento mutuo se poida camiñar cara a igualdade. E máis, ela, que foi moi variada nas súas amizades, tamén tivo amizades na Institución Libre de Ensinanza, Giner de los Ríos, ou Pavlovsky, un anarquista, etc. Cando podería ter un apoio para os seus argumentos, para defender a educación da muller, rexeitou o apoio da Institución Libre de Ensinanza porque o baseaban na idea de que a educación da muller serviría para ser mellor nai. E ela reivindica aí o destino propio. E non só reivindica, senón que en certo xeito emprega termos que teñen unha validez teórica importante. Esa noción do destino relativo. Aspiro, señores, a que reconozcáis que la mujer tiene destino propio, que sus primeros labores naturales son para consigo misma, no relativos y dependientes de la entidad moral que en su día podrá constituir o no constituir. Ou esa afirmación contundente de que todas as mulleres conciben ideas, mas non todas conciben fillos. Moito do tratamento que hai na propia obra, e vou referirme, por exemplo, a unha das obras que foi mencionada e que foi moi criticada, en Bucólica, onde efectivamente hai esas imaxes de asimilación a figura da vaca, pero tamén é certo que é feito desde a perspectiva dun personaxe, que esa mesma perspectiva muda co tempo. Cando ese personaxe, realmente creo que o argumento é sobradamente coñecido, non? Un home ven de Madrid para unha estadía aquí por temas de saúde, de clase alta, ve esta muller, efectivamente o tratamento é ese, pero el indígnase, ante todo, de que sexa obxeto do acoso sexual. E di, te diré con franqueza que si por algo me desagrada esta tertulia campestre es por ciertos desmanes del notario con Maripepa. No puede la pobre muchacha entrar en la cocina sin que la hostigue, la arrincone y la persiga de 1000 maneras indecorosas. Chegando aquí pode percibirse unha crítica a algo que sabemos que aconteceu, que foi o abuso sexual bastante sistemático das mulleres de clase máis baixa. Desde logo o personaxe, un narrador en primeira persoa masculino, porque eu creo que compre prestar atención aos matices de voz e contrastar que acontece cando o narrador é un home e que acontece cando a voz narradora claramente unha muller, e logo contrastareino, e cando finalmente, tras defendela do notario, el mesmo ten relacións con ela, asume que ten que casar.
di cousas como maldita la falta que hace estar prendado de nadie para profesar y sostener principios de elemental justicia. ¿Qué significan entonces nuestros ideales democráticos si hemos de aprovechar la primera coyuntura favorable de escarnecer al pueblo en lo más digno de veneración, en la mujer indefensa y expuesta? E cando finalmente a cuestión se trunca, a reflexión que fai ten que ver coa educación. Di, la vi salir y me quedé abismado. ¿Quién sabe lo que hubiera sido para mí esta mujer, nacida en distinta condición, educada, no diré de otro modo, sino de algún modo? Tal vez la más leal de las esposas, de seguro una de las más amantes. Co cal, eu creo que realmente o argumento se resolve nunha crítica á falta de educación que recibe o personaxe, como acontece tamén noutras obras e por voz das propias mulleres. O caso de Feitaneira, en Memorias dun solterón, é sen dúbida o máis evidente nesa reivindicación por parte dun personaxe que encarna claramente iso que no século XIX se deu en chamar a nova muller. Pero cando defende a educación para o destino propio, tamén pon o dedo noutro debate que eu creo que para o feminismo actual sigue de actualidade e segue sobre a mesa. A cuestión dos dereitos e dos deberes. Ela é moi consciente e, de feito, a día de hoxe temos asentada e asumida, polo menos en certos ámbitos, que as mulleres temos os mesmos dereitos que os homes, pero nunha certa xenda oculta seguimos asumindo que temos máis deberes. Refírome ao tema da ética dos coidados, que aí permanece na praxe social. Os coidados tenden a recaer sobre as mulleres. Emilia Pardo Bazán nesto foi tamén moi contundente. Di, la fuerza sola no consigue más que sumisión temporal y el asentimiento perpetuo se obtiene dando a la violencia y a la servidumbre color de deber y virtud. Esa idea de que sostiña, por exemplo, Concepción Arenal, de que as mulleres somos máis virtuosas, temos máis obrigas. Esa idea da natureza diferente do home da muller negouna Emilia Pardo Bazán. Por suposto, o posicionamento respecto á violencia de xénero, outro dos grandes temas que seguen, e que é mañá, segue habendo un día, porque segue sendo necesario loitar contra isto. E aquí, por exemplo, nas intervencións en prensa, vemos que non nos restrinxe a súa clase. Di, por exemplo, leo en el Imparcial que en un centro oficial corre la voz de que la modistilla no era tan honrada como se creyó al principio. ¿Es para disculpar a los criminales? ¿Es que se quiere sentar la jurisprudencia o esparcir la idea de que la culpabilidad de estos dos hombres se mide por los grados de pureza que mida la fama de la víctima? É dicir, está cuestionando o tratamento que se dá en prensa, neste caso, pois, o acoso, a violación, podemos, de formas que aínda a día de hoxe seguen a producirse, cuestionando a actitude, a moral, a vestimenta da víctima, pero é que isto está xa aquí, nun momento, en un contexto onde a sociedade era moi diferente a de hoxe, non? Faino, neste caso, pois, é unha muller, unha modista, non? Ese activismo en prensa foi, por exemplo, sinalando sempre, porque para ela era unha idea rectora, que non pode haber dúas morais para dous sexos. Así, por exemplo, as súas críticas cheas de sarcasmo a que unha muller sexa multada por fumar, e pondo de relevo a incongruencia e a inconsistencia. Leo en un diario que unha mujer ha sido detenida por el grave delito de fumar desvergonzadamente, donde estaban fumando también, por lo visto con muchísima vergüenza y dignidad, varios hombres. Y añade el diario que la mujer, al ser objeto de medida tan rigurosa, prorrumpió en denuestos e invectivas. Sin duda, la muy torpe no comprendía bien por qué en ella constituía delito lo que en los varones no. Pero, ademais, Pardo Bazán, desde a súa obra, posiciónase fronte a un dos motivos narrativos fundamentais do século XIX e do realismo literario.
A partir de Madame Bovary, de Flaubert, hai todo un ciclo de novelas adulterinas, desde Effi Briest de Theodor Fontane en Alemania, Anna Karenina en Rusia, o Primo Basilio en Portugal, por suposto La Regenta, que teñen como motivo narrativo a transgresión sexual dunha muller burguesa que acaba recibindo o máis atroz dos castigos. Normalmente, o suicidio, tirándose o tren, como fai Anna Karenina, inxerindo arsénico, como fai Emma en Madame Bovary. De feito, é un elemento, un detalle da historiografía literaria realmente sorprendente. Flaubert foi levado a xuízo, acusado de promover a inmoralidade. O seu abogado Sennar empregou argumentos de técnica narrativa e literaria. Dixo, non, é que iso que están atribuindo o narrador, por ende o autor, corresponde á visión do personaxe. É a primeira vez que se fala da técnica do estilo indirecto libre. E o personaxe xa ven como acaba, máis que promover o adulterio, sen dúbida, en Madame Bovary é disuasoria. Que fai fronte a este modelo narrativo Emilia Pardo Bazán? Escribe Insolación. Insolación entra en clara relación con este conxunto de novelas. É certo que en vez de muller casada, a convierte en muller viúva, porque iso é o que necesita para poder darlle o final feliz do casamento. Pero a novela responde ao motivo da transgresión sexual. O personaxe Pacheco aproxímase aos sedutores das outras novelas e o que fai, por así dicir, é combinar dous modelos narrativos, o da novela adulterina co da novela sentimental que iniciara Samuel Richardson no século XVIII e dá o final feliz da novela sentimental o que comeza como unha novela de transgresión. Ou seja, que o abogado Sennar que defendeu a Flaubert fronte á acusación de inmoralidade pouco podería ter defendido unha novela como Insolación, porque o que fai é tratar a transgresión sen castigo, senón con ese final feliz que vai permitir a continuidade desa relación sexual plena e pletórica. Porque este é tamén un dos temas nos que Emilia Pardo Bazán, desde a súa escrita, mudou ou fixo algo que era novidoso, que é que a visión da muller, por exemplo, a descrición do corpo masculino, personaxes que desexan. A propia Asís Taboada pregúntase en Insolación, por que non pode dicir unha muller que atopa atractivo a un home cando iso é así? En contos como La Redada temos un personaxe que queda contemplando o torso espido dun home tirando dunha rede e comparando coa beleza das estatuas gregas. A representación da beleza feminina é o que máis se tratou na historia da literatura, o tópico da descriptio puellae. Éramos o obxecto descrito, nunca o suxeito desexante. Se iso aparecía era en textos claramente satíricos e misóxinos, como na tradición en Quevedo, etc. Pero Emilia Pardo Bazán muda eso e pon unha ollada feminina desexante na súa literatura. Representa ou presenta na súa obra tamén outras esferas da experiencia da muller que estaban moi ausentes na tradición literaria, como por exemplo a lactación, reflectida con goce, con prazer, nun conto como La advertencia, que se abre xustamente cunha escena dunha muller labrega lactando con felicidade o seu fillo, sentindo como leite mana. E no tránsito do que é o conto, esa muller vai recibir a noticia de que ten que abandonar o seu propio fillo para ir lactar, exercer como ama de cría, como nodriza, creo que en Madrid, en todo caso para alguén de clase alta, descoidando o seu propio fillo. Creo que o relato fala por si mesmo. Cando a perspectiva, cando emerxe unha voz narradora feminina,
acontece algo. Pensemos, por exemplo, nun conto como La Corpana, sen dúbida un dos máis ferintes, podemos dicir, porque a muller que aparece, que dá título ao conto, non é só unha muller marxinal, é que xa non é unha prostituta, é unha muller que cobra para permitir que lle peguen, así se di, que majen, é o verbo que emprega, non? Unha muller que suma todas as exclusións. E cando morre a súa irmá, é unha filla fermosísima e delicada que tiña e posta ao seu coidado, e despois dunha semana con ela, pois ata a nena se vai deteriorando. Diríxese ela, que é descrita como unha muller orgullosa, que nunca pedira nada a ninguén, que era orgullosa de que a súa maneira, pero ela gañaba aquelo do que comía. Diríxese a un grupo que parece unha especie de coro ali e suplica que lle quiten a esa nena. Ya ven que non pode ser. E a voz narradora, que é a dunha muller de clase alta, di: había entre nosotras algo humano que nos ponía tácitamente de acuerdo. Cando collen esa nena que se afasta con moita alegría da súa nai, di que ve como brota unha bagua do ollo de La Corpana. E máis tarde dillo o médico, que leva o significativo nome de Tropiezo, ambientado todo en Vilamorta. E Tropiezo di: llorar La Corpana sería aguardiente de orujo. E a voz narradora irrumpe no último parágrafo que peche di: no, era sangre e agua, era dolor líquido, en todo corazón está oculta una lágrima, y los moribundos la vierten en la agonía si en vida no pudieron. Aquí hai un encontro entre dúas mulleres de clase diferente que atopan un punto común, eso que di, algo humano que nos ponía tácitamente de acuerdo. O mesmo querería volver a unha cita que non lín, pero que nun conto que é lo de sempre, ¿no? Onde tamén temos Mariana que se disfraza de home para poder traballar nunha imprenta e que está con homes na loita de clases, moi sensibles cara a loita de clases, pero cegos para a loita da igualdade de xénero, e que cando descubren que ela é unha muller reaccionan rexeitando a cuestión. E Mariana increpa o se di: para vosotros farsantes non soy persona. ¿Qué os decía yo en el café? Que si llegase el momento de afirmar igualdades, seríais como los otros, como los burgueses, igual, si lo sabía. Pues de otro modo, ¿qué necesidad tenía de disfrazarme? Ni a vosotros os importa la humanidad, ni pensáis sino en vuestro egoísmo. Las mujeres para instrumento, para divertiros, para pegarles, para que os guisen. Nos queréis por esclavas. Hai moitos aspectos ideolóxicos nos que eu non concordo con Emilia Pardo Bazán. Cando Marilar me propuxo escribir o libro sobre Pardo Bazán, eu, vou no confesar, dixenlle: verás, Marilar, é que a mí nin sequera me cae ben. Eu teño claras discrepancias. Levo traballado moito máis ao longo da miña vida, por cada hora que eu dedicase a Pardo Bazán, levo dedicado 10 a Rosalía. Nunca poderíamos pretender eclipsar, porque Rosalía fixo cousas que non é difícil comprender a dificultade que tiñan no seu momento. Comparte a defensa da subalternidade da muller, comparte o feminismo con Pardo Bazán, pero ademais foi aguda para outras formas de subalternidade. Eu creo que canto máis capaces sexamos de ver distintas formas de discriminación, máis valor ten a nosa contribución. Pero cando despois me mergullei na análise, na lectura, segue habendo cousas nas que eu son moi diferente a Pardo Bazán, por suposto, pero teño claro que sí tiña un posicionamento feminista. Bien, muchas gracias. Bueno, pues felizmente vamos moi ben tamén de tempo e comezamos pois este tempo máis aberto no que podemos pois intervir, preguntar, comentar, conversar, bueno, cas dúas persoas, con
Pilar e con María, sobre as súas intervencións ou sobre cuestións relacionadas con esta faceta, o feminismo ou non, de Emilia Pardo Bazán, nos termos que queirades. Sí. Eu quixera preguntarle ás relatoras. Gracias, presidenta. Que eu quixera preguntarles ás relatoras, bueno, respecto, cinguíndonos ao tema do feminismo, porque logo Sí, claro. pois teremos outra parte. Na Gota de Sangre. Na Gota de Sangre, que eu creo que é a única recoñecida obra policíaca, non? Bueno, eu percibo, o mellor é que está feito desde unha perspectiva dun narrador masculino, pero eu percibo como moi, é dicir, a muller moi secundarizada. A única persoa, ademais, é burguesa, é unha burguesa de unha maneira fracasada, no sentido de que é unha persona que eso está moito nas finais do século XIX, na literatura española, fracasada na época de que os rentistas, a fidalguía galega tamén afundiu, pero en Andalucía tamén hubo o mesmo, isto está tamén moito tamén na obra de Pío Baroja, esas persoas de Andalucía, non, digamos, secundóns de familias que chegan, e esa persoa que está en la Gota de Sangre, non, que é a que de alguma maneira pois é a que organiza xunto con outra persoa ese crime e a famosa gota de sangre que había, non? Digo, creo, eu aí non vexo unha perspectiva moi secundarizada da muller. O mellor ela decidiu para que se tomara en conta de que estaba facendo novela policiaca ou relato policiaco, que tiña que asumir a visión dun detective e tal, non? A segunda cuestión se refire á tribuna, non? Que hai esa tensión, non, que hai entre, ao final parece que a conclusión, o mellor equivócome, esas desigualdades que falabas, non? É como se a muller traballadora non debería xuntarse nunca co home traballador nas mesmas decisións. E ao final, é a conclusión que quito da tribuna. Eu son coruñés e aparte a fábrica de tabacos da Coruña é unha cousa moi complexa que compre ser coruñés un pouco para entendelo, porque son moitas cousas xuntas, non? Porque efectivamente hai moitísimas contradicións aí. E logo as outras cuestións, tamén para bolas dúas, non? Son dúas pequenas cuestións de Los Pazos de Ulloa, non? Primeira, hai unha, é dicir, como chama, un mal uso, un mal hábito, ou un abuso, non? Feudal nos Pazos de Ulloa, que realmente eu creo que incluso en Galicia non estaba generalizado, por volta de 1870, eso se desenvolve en 1873, porque a República hai unhas eleccións, que agora vamos falar tamén, bueno, o mellor na segunda quenta falamos das eleccións, non? 1873-74, e hai unha, é dicir, hai unha actitude hai unha, contase un mal hábito, un mal uso feudal, que probablemente non estuvera en vigor en todo o territorio, e non sei, que eu quixera que me dixerades se realmente aí hai algún tipo de valoración por parte de dona Emilia, non? Que a cuestión de que a vasalla ou que tuvera que ir a leitar ao fillo do marqués, non? É dicir, se recordades incluso, e xa con isto remato, incluso o médico progresista dice gran vaca, non? É dicir, ese é un abuso feudal que eu creo que en Galicia non estaba ni moito menos generalizado na altura de 1873, creo, porque isto era un abuso de países feudais como Cataluña, que probablemente incluso no 17-18 foron eliminados incluso por vías judiciais, non? É dicir, chama un pouco esa atención esa escrita, non? E xa respecto da cuestión dos Pazos, é dicir, a última imaxe conectada coa do medio. Parece que dona Emilia non defende unha boa organización que é a do piso de Santiago, onde están os aristócratas xa incorporados, non? A esa fusión do carlismo co novo conservadorismo despois de 1876, nos anos 80, e en cambio o que está dicindo é, mire, hai que marchar do país, hai que ir ás vilas. Digo, incluso para a supervivencia da aristocracia, pensando ademais que dona Emilia era un aristócrata de segundo grau, é dicir, o título do seu pai era un título pontificio, non era aristócrata de toda a vida, non?
Quero dicir, e é curioso toda a defensa que fai durante todo dunha clase social a que ela pertencía realmente desde os 8, 10 ou 15 anos da súa vida, non? Bueno, Obrigada, Marilo. O noso compañeiro Xoán Antón Pérez de Lema, claro, plantexa varias preguntas, despois eu quero pedir vez tamén, unha vez que o público se interveña, claro está, que é o dono desta sesión. Mais importame moito facer algún tipo de declaracións, porque eu non quero que algunhas afirmacións rotundas fiquen co meu silencio, polo menos, non? Ou coa miña ausencia de opinión. Pero agora, indo ao tema do que plantexa Xoán Antón Pérez de Lema, que son varios realmente, claro, daría, xa ben o comprende Xoán De 3 Antón, novelas diferentes. claro que daría para moito, entón eu vou facer para non... Pero procurei quitar diversos anos e diversas obras. Sí, claro, pero é moita temática do noso señor, pero en fin, eu vou procurar... o feminismo, todo me parece. Claro, e eu vou ir por aí tamén, pero claro, son efectivamente, non é doado concentrar a resposta en flases que non adoezan de esquematismo demais, porque senón quen fica mal é a respondente, claro, non o preguntante. Entón, vamos ver, Dona Emilia, unha das destrezas grandes que ten é o control e a intelixencia do conto policial. E ten dúcias e dúcias, non é, vamos, ten a esgalla. E, efectivamente, este xénero ou subxénero, como queramos denominalo, controlo perfectamente. Unha outra cousa é a tendencia ao moralismo, os finais, a ideoloxía que subxaz e a intromisión, inclusive aí, porque é moito máis nas novelas, mas inclusive nos contos tamén, a intromisión da man autorial. Entón isto, fixadevos, alguén tan distante das miñas coordenadas ideolóxico, político, morais, patrióticas, feministas, e xa acceso aquí cos adxetivos. Como don Domingo García Sabel, en 1951, sob o pseudónimo de Pedro Aboín, unha das personaxes máis que coñecidas de Valle Inclán, das comedias bárbaras, isto detectou-no perfeitamente. El Domingo García Sabel. Este manexo, a súa maneira de personaxes, e iso ten a ver con La gota de sangre, pero con moitos máis, un manexo de personaxes para arriba, para baixo, a súa vontade autorial e a súa desfeita autorial tamén. De maneira que aí, efectivamente, a marcación da personaxe, o deseño da personaxe sofre, pero sofre, claro, por todo este tipo de intromisións. Ben, impórtame moito subliñar la tribuna por boca dela, e iso é así real, na translación literaria, ten un claro propósito docente, que consiste en desenganar o pobo de formas ilusas en quen acredita o pobo a confianza de goberno e que non coñece en absoluto. De maneira que este propósito está clarísimo. Segundo, amparo non é un arquetipo de cigarreira, é a cigarreira que a ela lle convén. E tan é así que Amparo, a famosa heroína Amparo, demócrata, republicana, axitadora, boa oradora, por tanto política plenamente, non sabemos por que sucumbe ante os supostos encantos de Baltasar Sobrado, un militar, un señorito, un impresentable. Por tanto, aí xa temos a intromisión do folletín. Pero non só iso, senón que esa loita, outro dos ensinos, das ensinanzas da tribuna é que as loitas republicanas, socialistas, demócratas, en definitiva, demócratas no sentido do século XIX, que era o pior deste mundo, fican diluídas
nunha ansia de desclasamento. Porque finalmente Amparo o que desespera e toda a cólera que ten e toda a ira que descarga sobre Chinto, extenuada despois de parir, é verificar cunha raiva que a consome, terrible, verificar que Baltasar non só non casa con ela, por tanto, rompe, racha a promesa de matrimonio, senón que nen sequer se fai cargo do fillo. Aí é onde o Chinto, pintado como un animaliño, como tantos outros, onde se ofrece para asumir a paternidade da crianza e mesmo para casar con ela e onde ela saca forzas de onde non ten porque acaba de parir duramente, pero trata-o como un animal e di vaite de aí que non te quero ver diante porque xa sería, pensaría ela nesa confección do deseño da heroína, pois xa sería o que lle faltaba, non? É dizer, ter que apencar con un que ela consideraba inferior a ela. Pero non só isto, senón que o matrimonio en Dona Emilia Pardo Bazán é sempre o porto refuxio e é sempre o elemento xustificante e legitimante inclusive da clase aristocrática ou da clase burguesa que comete deslices ou que comete barbaridades contra elementos da súa clase ou da clase inferior. E tan é así que o fin de la tribuna hai que lelo, e digámoslo por enésima vez, en Memorias de un solterón. E aí é onde o fillo Ramón, aquel fillo tipógrafo socialista, que moi ben pode ser o remedo de Pablo Iglesias Pose, ese fillo tipógrafo socialista consegue bravamente as bravas ameazar a seu pai biolóxico e dicerlle ou casas coa miña nai ou se vostede non o fai eu mato a vostede e despois mato meu. E ante iso, efectivamente, o matrimonio está. Pero non só iso, para entender ben a tribuna, a novela, tamén non só iso, senón que logo el é herdeiro legal de seu pai e xa alterna como un señorito na Coruña, no casino, e xa até calza luvas e até ten todos os atributos externos de un señorito. Ora, entón, querer converter la tribuna e o seu remate, o remate da historia, porque, por certo, aí Amparo non existe, toda a locuacidade de Amparo de la tribuna non deixa de existir, convértese, xa non sabemos Amparo que foi dela. Ben, entón, rapidamente, quero dizer, querer converter la tribuna nunha especie de epopea obreirista, feminista, vamos, e que pode causar xa, como diría unha personaxe de Manuel María, unha gargallada de risa, non? Ben, e finalmente, Los Pazos. Eu, tal e como tío Plantesaxe, eu vexo que é moito máis unha especialización procurada por Dona Emilia de un clima sí, pero é un naturalismo de conveniencia. Claro, porque é un naturalismo moi focado a maioría social galega, a clase traballadora galega. E entón aí, personaxes femininas desa extracción coñecémolas sempre como satelitais, nunca con personalidade propia. E, por certo, toda esa violencia é unha violencia caciquil, non é un resto feudal, é unha violencia caciquil e como Xosé Ramón Barreiro interpretou moi ben, esa violencia caciquil é a que o Estado lle interesa ter e manter. E esa Dona Emilia, naturalmente, non a ve. É dicir, o caciquismo non é unha planta autóctona en absoluto. E, por certo, falando de violencia, porque é moi interesante tamén isto subliñalo, en vida de Dona Emilia asistimos e ela asistiu ao asasinato de Prim. É dicir, estes magnicidios españois, o de Prim en 1870, o de Cánovas en 1897, o de Canalejas en 1912, o de Eduardo Dato en 1921, e para poñerlle o ramo ao atentado con 8 mortos e tropecentos feridos no día do casamento de Alfonso XIII e Victoria de Battenberg en 1906. Bueno, esa violencia non, somos nós o monopolio, nós, galegas e galegos, aldea, o rus, por unha tradición absolutamente negativa e por atraso e por barbarie e por animalización, somos o reino de toda a violencia. España non, isto non se sabe, é por casualidade que aconteceu todo isto históricamente. Vou comezar
polo último, non? Polo tema de los pazos de Ulloa e a cuestión do aleitamento. O tema do aleitamento aparece non só en los pazos de Ulloa, senón tamén en contos, como ese que xa citei, non? De la advertencia. É evidente que un tema que a ela lle interesaba e ademais que tocou tamén nas súas cartas, porque que ela sabemos que aleitou os seus fillos, cousa que non era habitual nas mulleres, ni sequera fidalgas da época. A práctica habitual si era ter amas de cría. O grau de violencia ou de coerción con que isto se fixese, moito me temo que institucionalizado ou non no dereito, si na praxe, no sentido de que liberdade tiña efectivamente unha persoa dependente para negarse. De feito, nesa escena, hai unha dobre violencia vencellada co corpo da muller e o aleitamento. Hai unha violencia sobre Nucha, que quere aleitar e non lle deixan. Asumen que o médico en connivencia co home asumen que non vale para aleitar, que é moi feble e tal, e xa deciden por ela e non lle dan a ocasión. Cando Nucha explícitamente se di na obra quería aleitar. E pola contra impoñen a unha muller do pobo o feito de ir a aleitar. E dice algo así como vaise negar, traio polas trenzas. Entón, eu creo que aí, igual que no conto de la advertencia, ela está poñendo, sí, esa idea de se obriga ás mulleres a exercer como amas de cría, non? Realmente na cuestión no tratamento do tema dos pazos é un tema que na propia literatura galega é fundamental, é un tema central, por exemplo, na produción do Otero Pedrallo, non? A reflexión arredor do pazo. Que sucede? Que en Otero, evidentemente, cunha perspectiva de conciencia galega e de terra galega, el ve o problema da decadencia da fidalguía e que papel ten a muller? Que papel ten a maorazga de Os camiños da vida ou a nai de Adrián Solovio? Son como Penélopes, non? Que agardan pacientes na terra sostendo as esencias mentres Adrián percorre mundo e como un Ulises retorna para identificarse con esa terra, esas esencias que a nai estivo mantendo. Evidentemente hai un funcionamento, por exemplo, en Otero da muller, como en xogo coa alegoría nacional, a muller identificada coa terra, pero está moi baleirada de axenda biopolítica. É unha muller que renuncia ao propio, que é mentres que a perspectiva que nos dá Pardo Bazán é a contraria, é a idea de que a muller nese mundo dos pazos non ten cabida. Por exemplo, Nucha acaba expulsada do mundo dos pazos pola morte, ou seja, ela ir ao pazo acaba supoñendo a súa morte e a súa filla acabará expulsada do mundo dos pazos por ingreso no convento, non? Efectivamente, eu comparto a antipatía por Amparo, é algo que sempre sentín cando lín La Tribuna, que eu nunca defendería que Amparo... O personaxe falo. Eu sí. Como personaxe, entendo que o tratamento que lle dá Chinto é algo que eu mesma non sosteño e non creo que encarne pois justamente o discurso dunha muller obreira, efectivamente, o que aspira é o ascenso social que se ve frustrado, non? Entón, en fin, eu nunca defendería que os personaxes femininos de Pardo Bazán sexan en bloque todos encarnacións ideais de posturas de muller ou de feminismo, non? Vale, hai outra palabra pedida. A ver, vamos a... Son 12. Estamos moi xustos. Outra palabra. Vale. Agradecería brevidade para, efectivamente, para darles a ela tamén a elas a posibilidade de unha última quenda se queren clarificar calquera cuestión, vale? Entón, agradecemos brevidade, sobre todo porque os vai afectar a seguinte mesa redonda, se non, bueno, debate, se non a temos, non? Vale, ben, eu vou ler un texto breve tamén. Ano 89 en París.
Mientras en nuestros países occidentales, donde tanto se cacarean la libertad y los derechos políticos, la mujer carece de personalidad y le están cerrados todos los caminos y vedados todos los horizontes de la inteligencia, en Rusia, donde hasta hace pocos años existía la servidumbre y el Parlamento es todavía una pura hipótesis de la cual los mismos liberales se ríen y las constituciones futuras un papel mojado y el monarca un rey neto, la mujer se coloca al nivel del hombre y la inmensa distancia que separa los países latinos en los dos sesos es desconocida o tenida por la mayor iniquidad. Yo creo que é un texto que evidencia que hai unha contradición evidente entre a ideoloxía xeral de Emilia e a defensa dos dereitos da muller, en concreto da igualdade. Está ni máis ou menos que o ano 89 definindo que na Rusia zarista hai unha igualdade plena das mulleres e en cambio nas corrompidas sistemas liberais occidentais esa igualdade non existe. Que é o que evidencia? Evidencia que ela prioriza, cando ten que escoller entre a súa ideoloxía xeral reaccionaria e conservadora e a defensa da igualdade das mulleres, defende a ideoloxía xeral conservadora. O fai aquí neste texto que poño de exemplo, pero o fai casi sempre. Entón, coido que é un tema relevante a contradición que existe, como os poñía García Negro, non é un tema menor, non é un tema da complexidade do personaxe, de que todos temos aspectos contradictorios, etc. Estou de acordo con que todo personaxe ten luces e sombras. Me sumo a esa idea de mirar as luces, etc. Pero as contradicións en algúns casos antitéticas, hai que poñelas en riba da mesa, porque senón tamén estamos facendo unha especie de síntese un pouco extraña. Moi rapidamente, logo outro punto. John Stuart Mill é básico e coido que queda moito por mirar, porque sinceramente a relación de Emilia Pardo Bazán con John Stuart Mill é decisiva. Coido que o 80%, incluídos algunhas das propostas que María López Sández explicou aquí e que se explican como xenuínas de Pardo Bazán, están publicadas no ano 69 por John Stuart Mill. Eso non é novedade. Ela o que fai, como con outros moitos temas, naturalismo, darwinismo tal, é divulgalo. Moitos anos despois, ir con unha explicación rarísima. Estaba John Oxford el año pasado, vino un señor, empezamos a hablar de John Stuart Mill, pero si tiña o libro que yo recomendara a Ginera había 20 anos. Xa o coñecía. Entón, ese texto, non todo, hai aspectos non, pois, pasaron 20, 30 anos e ela incorporou novos elementos, pero o 80% das propostas están aí. Sabes o que non está? A defensa de Stuart Mill do liberalismo, o ataque á Igrexa e o ataque ás institucións tradicionais. Eso todo desaparece cando Emilia Pardo Bazán fala de feminismo. Coido que é un tema moi importante que hai que traballar. Empezaste agora, Sí. logo vai Pilar. Eu creo que ela sempre recoñeceu admiración por homes que defenderon o discurso da igualdade, xustamente porque, bueno, como eu dicía, ser consciente dunha discriminación, dunha subalternidade que non nos afecta persoalmente, entón, cando ela rende homenaxe a Feijóo, dá nome de Nuevo Teatro Crítico á revista, é evidente, está recoñecendo pois esa afiliación co pensamento de Feijóo en defensa das mujeres. E da mesma maneira, para ela o modelo de relación ideal era a de Stuart e Harriet Mill. Entón, eu creo que é evidente, ou seja, que ela non só recoñece, senón que admira xustamente a estas persoas que foron pioneiras na defensa da igualdade. Por suposto que para elas son fontes de referencia, non cabe dúbida, non? Como seguen sendo para nós, non? Poulain de Labar, Feijóo, John Stuart Mill, pois sí. Entón, na cuestión do feito de que afirme que noutros contextos a muller goza de máis igualdade frente aos nosos países occidentais, onde eu creo que o que está é defendendo a idea de que aquí non hai igualdade. O grau de coñecemento que tivese de como estaban a funcionar as cousas en Rusia, eu máis ben lle dou un valor retórico que de outro tipo. En todo caso, é certo, tamén acode o mesmo coa Idade Media, ou seja, ela hai momentos onde di que na Idade Media a muller en certo xeito gozou de maior capacidade de acceso ao coñecemento, etc. Entón é buscar referentes no espazo ou no tempo para poñer de relevo que nese que no que vivía realmente a situación era moi complexa e moi difícil. Pilar.
A clase social, non exactamente a clase social a que pertence dona Emilia, senón a clase social por ela defendida, a clase social cuxos intereses, privilexios, prebendas e necesidades como clase social ela endexamais renunciou a todo iso. Por tanto, non é unha cuestión de ser fatalmente aristócrata. Non, hai escritoras e escritores, Constanza, a condesa rebelde, Constance Markievicz, era aristocratísima, pero foi o que foi na historia de Irlanda, nacionalista, independentista, condenada a morte, por iso, ministra logo do primeiro goberno irlandés, etc. De maneira que non é a clase social de orixe a que eu manexo como un factor absolutamente fatal, senón aquela a que se serve. Esa clase social necesita de seu para se manter como tal que a masa traballadora masculina e feminina siga sendo tal, naturalmente infralaboralmente e infrasalarialmente. Necesita efectivamente iso. E outra cousa son despois as coartadas ideolóxico-ficcionais, no caso dunha escritora de creación como ela, de ficción, que se incorporan a ese pensamento. E, por certo, a propósito do comentario sobre Stuart Mill e tamén outros, naturalmente, escritores e escritoras, eu coido que podemos convir en que se definimos como pioneira e abre precursora de primavera que cantaría Paquita Rico a todo o mundo, efectivamente a todo o mundo, pois entón ninguén é pioneira. E claro, a mí interesa moito subliñar ese desexo expresado, ese desexo feminino nun suxeito feminino, expresado e repetido nunha novela como Insolación. Pero imos ver por Deus, na tradición literaria galega ou de escritoras ou escritores galegos. Pero nós lemos, supoño que todos os presentes lemos, claro está, e o público que nos ve tamén, cantares gallegos. Pero non hai aí en Cantares Gallegos por parte do eu poético unha declaración erótica plena a respeito do mozo que lle gosta, que lle enche ollo e con quen ten relacións directas, pero que naturalmente non quer casar. E ela o que precisa é un home para casar, para que lle bote unha mão na miseria e na extrema pobreza que ten que atender. Pero lemos en Cantares Gallegos tamén Santa Margarida, con ademais unha carga homoerótica clarísima. Pero lemos La hija del mar, toda a escena de seducción e de iniciativa erótica protagonizada por Esperanza a respeito de Fausto. E toda esa mini novela que contén está no interior. Pero lemos Flavio, en 1861, a respeito da personaxe de Mara e de como ela marca toda a súa discordia a respeito de un avasalamento posesor como que representa Flavio. Bueno, etc. Entón, por favor, quero dizer, colocar no cume unha novela neste sentido como Insolación, que o é, que sempre vai ir circular por un rego, porque ademais está moi presente o sentido da confisión e do que ela mesma, dese debate que existe entre ela e que ademais acaba moi sensatamente coa solución matrimonial, para variar, é dizer, como case sempre. E outro asunto xa fica para... A última das preguntas, porque non temos tempo para máis, se non quitamoslle logo a eles. A miña pregunta é moi breve. Bueno, non podo falar de literatura porque non sei, só son aficionada a ler, pero estou aquí en base a unha curiosidade científica no campo do feminismo. E de todas maneiras, pois, como non vou falar deso, pois as cousas que non entendín da exposición túa, María, xa as podemos resolver noutro momento. Pero si hai unha cousa que me gustaría que aclarases, porque fai referencia desde a miña perspectiva á idea da utopía da humanidade. De que nos vamos a alimentar se non é de seres vivos? De minerales? Non, a ver, neste momento, de feito, xa se fixo a primeira hamburguesa, chamemos por elaboración de células, sen matar a ningún ser vivo. Neste momento é algo experimental, pero iso pode chegar á humanidade. Por suposto que sí, eu estou convencida. Creo que a primeira produción... Non estou posicionándome aquí como especista, só estou dicindo que xa existe un contradiscurso que defende que
A humanidade é especista, é dicir, que valora o ser humano e non recoñece os dereitos de outros ser vivos. Non, somos como animais fisiolóxicamente omnívoros. Sí, sí, pero Cando cambia a especie, o mellor pasamos claro, ao plástico aos minerais, pero de momento estamos así. sí, pero Os experimentos eses non... pero a min esa subalternidade sérveme como exemplo, non porque me interese en si mesma, pero podo ir a outras. Por exemplo, podemos pensar nos cambios, claro, de vista da ciencia actual é sí, disparatado. bueno, pero Aunque todos seña un sabemos que o experimento. veganismo é un posicionamento que xa conta ideolóxicamente con moitas persoas. Que son seres vivos, Sí, que sí, sufren tamén e padecen. tamén, pero que manifesta un modo de pensar. Pero non nos oímos. Claro, en todo caso é un exemplo, poderíamos preguntarnos por outras subalternidades, as que tal vez permanecemos cegos. Eu, por exemplo, pola miña vivencia no sistema educativo, creo que hoxe en día as cuestións de clase, as diferenzas de clase non son tan vividas, tan agudamente como mellor noutras épocas da historia, por suposto persisten, están aí, pero sí que vivimos nun momento de valoración do mérito onde eu vexo moito sufrimento por parte de persoas que non son aptas para o estudo, que se sinten infravaloradas, temos a discriminación, por exemplo, por razóns estéticas, minusvaloración social de persoas con sobrepeso, dicir, hai moitísimas formas de discriminación realmente, o sea, entón, era un exemplo para ver que en ocasións defendemos ideolóxicamente unha determinada subalternidade cando outras quedan escurecidas e que pedir que estean todas na axenda, pues seguramente, e ademais en todo momento histórico, é imposible, non? Bueno, vamos a dar por rematado, pero lles vamos a dar a elas 2 minutos a cada una para que pechen ou para que contesten algún elemento que antes quería sinalaba Pilar, por un pouco tamén María. Teríamos que ter efectivamente dispor de outro tempo e eu agradezo, por suposto, aínda que sexa breve porque, claro, eu coido que a teoría que pasa por trocear as subalternidades no vocabulario da compañeira María López Sández é justamente filla da posmodernidade a que se referiu a presentadora deste acto, a profesora Carme Adán. De modo maneira que hai unha especie de oferta surtida e variada e escollemos a subalternidade que nos convén. Aquí non hai solidariedade estrutural, non hai xerarquía no ideario, todo pode conviver e en nome de todo iso pois elabora esa interpretación. En fin, iso levaría naturalmente un tempo que non temos. Pero sí quero puntualizar, simplemente porque me parecen absolutamente non desmesuradas, senón absolutamente carentes de fundamento de razón, a referencia inicial que a compañeira de mesa, María López Sández, fixo de personalidades galegas como Pondal ou como Castelao. Cualificar efectivamente a Pondal de pro-violación ou pro-violador é unha auténtica barbaridade. E eu non quero endexamais practicar o deporte de botar terra e lixo en riba, obviamente, de quen non se pode defender, pero é que na análise da súa obra, por moito que fixese unha interpretación absolutamente arbitraria e absolutamente disparatada, neste caso María Xosé Queizán, que non é, por suposto, especialista en Pardo Bazán, en Eduardo Pondal, pois coido que haxe que pasar por iso. Iso, en primeiro lugar. No caso de Castelao, claro, xa se me abren as carnes, porque, claro, só pensar en que alguén poda denominar racista Castelao, un señor que en pleno ascenso do fascismo, en pleno ascenso do nazismo, en pleno ascenso das teorías racistas de Gobineau e de toda a compañía francesa, inclusive, en plenos anos 20, en 1926, publica cousas, e dentro de cousas, un relato como Panchito, a mí é que xa me parece ter que aturar que Craig Patterson,
que, por certo, tendo especialista en en Castelao, o que eu poda ter nas focas de Alaska. E digo así, porque me parece unha desconsideración absoluta que existindo aquí na Galiza elementos como Carballo Calero no seu día e como hoxe Carme Fernández Pérez San Julián, autora da única tese de doutoramento galega sobre o Otero Pedrallo en concreto, pero habendo tamén cantidade de traballos sobre Castelao, que se podan facer este tipo de afirmacións. E realmente manifesto o meu fartádego absoluto, e discúlpeseme porque ninguén das presentes e dos presentes ten que ouvir a miña subxetividade particular, pero permítaseme, xa que estamos en petit comité, o meu fartádego absoluto a respeito da denigración injustificada do pensamento galego, do pensamento da historia da Galiza, do pensamento nacional galego. E estou realmente, moitas grazas, estou realmente fartísima porque como eu me sitúo no século XIX, cando me teño que situar, non fago extrapolacións, ou no século XX, primeira metade, cando me teño que situar, eu naturalmente teño que acudir, lóxicamente, na historia de Galiza, ao pensamento español e ao pensamento europeo coetáneo. E entón aí sí que me asusto, porque aí sí que me empezan a caer das maus, porque os coñezo, non falo de memoria, José Ortega y Gasset, Pérez de Ayala, Marañón, xa non digamos Novo Santos e tantos máis, porque o único que se salva desa xeración é Azorín, por sensibilidade ou polo que queiramos dicer desa xeración. E en Europa, algo parecido tamén porque sobreabunda de misoxinia e de sexismo directo. Entón, cargarnos no pensamento nacional galego con esa lousa non o admito. Por algo, hai 103 anos en Lugo, houve uns cantos compatriotas, homes, efectivamente, como en todas partes, da predominancia política, non aquí na Galiza, en todas partes, era masculina a profesión. E por algo establecen como primeiro, por algo, non por casualidade, como primeiro dos problemas políticos, a igualdade de direitos para as mulleres. Por algo, efectivamente, é. Entón, a ver se tratamos de contemplar a nosa historia como mínimo de obxectividade. Eu a esa operación, a operación idealizadora, cero. Pola miña parte, nin idealización, nin idilio, ningún, nin a respecto de homes, nin a respecto de mulleres tampouco, pola conta que me ten. Ningún. Ora ben, situemos efectivamente a historia e as historias no seu lugar. Eu, desde logo, máis doses de masoquismo das que me teño que valer non as vou admitir. E, sobre todo, cando non hai verdade nesa afirmación histórica. Ben, eu para pechar só quero afirmar a miña admiración por Pondal, en primeiro lugar, a que nunca considerei un misóxino a pesar dos seus versos, porque eu creo que o que fixo foi utilizar os valores do xénero que estaban asentados na sociedade para defender a fouteza dun discurso nacional galego. Quero afirmar tamén a miña admiración por Castelao, autor do Sempre en Galiza e a quen debemos o que hoxe somos. Se os mencionei é para ver que podemos deber moito a persoas que non teñen por que ser perfectas. Emilia Pardo Bazán tampouco era. E hai cousas nas que eu disinto, pero hai cousas que lle debo. Na mesma liña afirmo tamén a miña admiración para a fouteza que la tivo no seu tempo na defensa de principios de feminismo. Nada máis. Bueno, pois damos por rematada, agradecéndolles moito a análise, mesmo a paixón. Eu creo que dona Emilia, que gustaba da polémica, hasta estaría, creo que encantada que seguíramos avanzando. Ela tamén tivo os seus, como ben se sabe, ruidos e as súas tensións co mundo do galeguismo e do nacionalismo, e, bueno, pois aquí estamos un século despois do seu pasamento, en fin, tamén prorrogando mellor ese tipo de reflexións. Moitas gracias, non damos máis tempo, unha mágoa, porque senón lle quitamos a ela. Moitas gracias.